Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra, a través da Estación Fitopatolóxica de Areeiro, advirte da necesidade de atender as precipitacións á hora de observar posibles avances en enfermidades e fungos, como o mildio ou especialmente a botrite. Malia que non se observaron apenas síntomas novos de mildio, pois os acios xa non son susceptibles a esta enfermidade e coa vendima próxima non se agardan problemas de falta de maduración por defoliación naquelas viñas que teñen máis danos en folla e aínda queda moita vexetación fotosintéticamente activa, compre manter a vixilancia especialmente nas variedades tardías ou nos predios de zonas máis frescas. No caso da botrite, as condicións do verán fixeron que a situación xeral sexa boa e a presenza únicamente puntual, mesmo nas viñas en tratamento e nos acios de variedades sensibles. Porén, o fungo está á espera de condicións favorables e estas podense dar nos próximos días. Débese incrementar a vixilancia e continuar cos labores de xestión da viña que favorezan unha boa circulación do aire arredor dos acios. Se non é suficiente, polo incremento da humidade ou tratarse dun viñedo sensible, existen produtos naturais para limitar a aparición deste fungo. No caso da flavescencia dourada, Areeiro lembra que a loita fronte a ela é obrigada, pero observou unha carencia de aplicación de medidas por descoñecemento ou falta de costume, co que en algunhas trampas aínda se capturan un número elevado de adultos. Coa vendima próxima non é conveniente aplicar tratamentos insecticidas, pero pódese reducir a poboación instalando trampas amarelas. Tamén é imprescindible o arranque e destrución das viñas afectadas, pensando tanto no viñedo particular como no conxunto da viticultura. En canto ao mosquito verde, viuse un incremento excepcional de capturas na zona dos Salnés e considerase unha praga secundaria pola existencia de abundante volume de vexetación. O estar próxima a vendima non serían de agardar danos destacables en viñas con menor volume de follas. Respecto á velaíña da uva, a situación actual non é problemática,
nada e tampouco se recibiu información sobre casos graves. Por último, en canto a viña, en moitas parcelas apareceu un secado das marxes das follas e dunha tonalidade máis clara diante da zona necrosada. Seguirase a súa evolución, xa que malia atribuírselle un mosquito verde, apareceu en viñedos en capturas deste insecto e son compatibles coa carencia de potasio. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. A denominación de orixe Rías Baixas entra no tempo de desconto cara a vendima. As previsións do Consello Regulador é que o groso dos traballos de recollida comecen na primeira quincena de setembro, prolongándose ata a última semana do mes. Antes poderán arrancar adegas da subzona do Condado do Tea ou aquelas adegas que recollan a uva para elaboracións especiais como os escumosos. Sabemos que hubo una buena brotación. Sí que es cierto que el ciclo de la planta empezó adelantado, pero con las precipitaciones y con el frenazo de temperaturas que hubo pues en los meses de abril y mayo, incluso junio, pues se ha ralentizado mucho más, y nosotros a día de hoy preveemos que la vendimia pues arranque en la primera quincena del mes de septiembre. En canto á cantidade, o Consello Regulador mantén a previsión feita en xullo e a recollida no seu informe. Recolleránse ao redor de 41 millóns de kilos de uva. La previsión es buena, evidentemente no son las cifras, los 44 millones del año pasado, pero creo que es una buena cifra, esos más de 41 millones de kilos de uva. Eso va a representar aproximadamente algo más de 28 millones de litros, pero, vuelvo a repetir, estamos al aire libre, estamos a la intemperie, pueden pasar todavía muchas cosas. Nesta campaña de denominación de orixe Rías Baixas despregará 23 veedores polas diferentes subzonas. Serán os técnicos do Consello Regulador encargados de controlar a calidade e a cantidade da uva que entra ás adegas. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou o papel fundamental que xoga o sector vitivinícola na economía galega, tendo un carácter estratégico xerar empregos, sobre todo no rural, fixando a poboación con xente nova e promovendo o selo Galicia Calidade. A vendimia que vai empezar nas 5 deos de Galicia en moi pouco tempo. Dependendo das zonas, probablemente a partir da semana que ven, de días como moito, dependendo un pouco da climatoloxía, en moitísimos sitios de Galicia, moitísima xente estará traballando na vendima, que creo que é un momento importantísimo en todo o ciclo do viño, en toda a produción, que simplemente recoller todo o bo que se fixo durante o ano. Así o manifestou durante unha visita á bodega As Laxas no Concello Pontevedrés de Arbo, no que estivo acompañado pola conselleira do Medio Rural María José Gómez, en a cal enxalzou a traxectoria desta empresa familiar como exemplo de emprendemento rural que ao longo de 4 xeracións conseguiu combinar tradición e innovación. O titular do Goberno galego subliñou a relevancia que teñen cada vez máis os viños galegos en todo o mundo, supoñendo un atractivo turístico da comunidade. Ese turismo consentidiño que queremos atraer a Galicia é que unha fonte de riqueza importante que temos que coidar e que mimar e que ademais expande moitísimas cousas. O enoturismo é tamén esta bodega está implicada, é unha maneira, unha riqueza que ten que crecer moitísimo
todo o que crece ten unha base de calidade. Nesta liña reafirmou o compromiso da Xunta para seguir axudando o sector vitivinícola con menos burocracia e máis facilidade para xestionar a terra. Así, existen xa diferentes liñas de axudas, como os 4 millóns de euros destinados este ano á reconversión de viñedos e o fomento de variedades autóctonas, os 1,7 millóns para a promoción dos viños no estranxeiro e os 4,5 millóns dispoñibles para cubrir os custos de elaboración e comercialización dos produtos. O presidente tamén fixo referencia á excelente produción rexistrada na vendima de 2023, a máis abundante da última década, e apuntou a que este ano de novo será moi boa. Que creo que este ano, outra vez, según escoito os que saben disto de verdade, vai ser outra vez unha vendimia moi boa, e que o que é bo, como decía, solo dá cando as cousas se fan ben, como consecuencia un produto moi bo tamén. Eu estou seguro que os viños que se elaboren coa uva que se recolla este ano, a produción do ano pasado, que en moitísimos casos está xa distribuída, vendida, moitísima na exportación tamén. Así Rueda quixo recoñecer o esforzo dos máis de 10.000 viticultores galegos, dos cales máis de 1.500 pertencen á subzona do Condado do Tea, onde se atopa as Laxas. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Tim Atkin, galardoado escritor de viños e Master of Wine procedente de Reino Unido, converteuse nunha visita habitual da de Rías Baixas, fiel ao seu entusiasmo pola variedade albariño. Este é o terceiro ano que visita a denominación de orixe en xullo, neste caso a finais de mes durante unha semana. O obxectivo para Atkin é profundar no seu coñecemento no terruño, os diferentes sistemas de condución da zona ou falar cos profesionais. Unhas visitas que asegura lle valeron para comprender que cada ano en Rías Baixas é un mundo coas súas particularidades. Esta nova viaxe permitiulle coñecer as 5 subzonas. Estivo por primeira vez en Ribeira do Ulla e en Soutomaior. Durante esa semana na que profundou nos viños de Rías Baixas, puido visitar 36 adegas, das cales unhas 10 eran novas para el, así como ver in situ o estado no que se atopan os diferentes viñedos das 5 subzonas da de Rías Baixas. Esta visita e a cata que protagonizou na sede do Consello Regulador serviron tamén a Tim Atkin para aprobar a nada 2023, cualificada como moi boa. Nela participaron 47 marcas de 35 adegas da denominación. Destes viños, 21 pertencían a nada 2023, 9 a 2022, 3 a 2021 e unhas de 2019 e 2018. Os 12 viños restantes catados por Tim Atkin estaban na categoría de elaboracións especiais. O mercado de Reino Unido ocupa a segunda posición das exportacións dos viños de Rías Baixas, cun volume de 1.396.000 litros vendidos no exercicio de 2023 e cun ambicioso plan promocional. De feito, este ano xa se recibiu a visita de 6 prescriptores británicos a mediados do mes de xuño. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Martín Kodaks Vindel 2021 foi cualificado como mellor viño elaborado con uva albariño na última edición da Guía de Viños e Aceites da Semana Vitivinícola 2024. Este recoñecemento chega tras acadar 97 puntos, puntuación máxima entre todos os albariños catados. Esta elaboración leva o nome do manuscrito que contén a letra e a música orixinais das cantigas do trovador Martín Kodaks, o Pergamiño Vindel. Dende o seu lanzamento ao mercado en 2014 destacou especialmente Dinden de Adega
pola súa excelencia e captou a atención dos críticos especializados nesta prestixiosa guía. Martín Kodax Vindel é un albariño singular de edición limitada. Os sacios seleccionados para este albariño proceden dun viñedo pouco vigoroso, moi poroso, cunha exposición solar extrema das uvas e cunha alta superficie foliar que provoca un moi baixo rendemento. Estas condicións dan lugar a unha singular maduración que lle confire a uva unha tonalidade rosada que se vendima de xeito tardío e se elabora incluindo un breve proceso de criomarceración en frío. Isto dá lugar a un viño complexo e profundo, que destaca pola súa gran estrutura, carácter aterciopelado, complexidade aromática e unha gran capacidade de garda e evolución en botella. A guía de viños da Semana Vitivinícola que asinan Salvador Manjón e Vicente Escamilla é coñecida polo seu enfoque da diversidade vitivinícola, abarcando 55 variedades de uva en aceites de oliva con 11 variedades distintas de oliva. Con máis de 1.500 referencias vinícolas catadas e puntuadas nesta edición, a guía de viños da Semana Vitivinícola reafirma a súa posición como unha autoridade no panorama vitivinícola, destacando os mellores produtos e produtores do ano. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra.